esas que dicen, parecen indicar falsas esperanzas. ¿Ahora sí? Hombre, no sé si entre primera fila está mejor. Bueno, para la sesión de la tarde. Tenemos entonces a Luis Villares, que nos vai a falar da disciplina urbanística, disciplina urbanística e fragmentación en áreas. Bueno, o título proposto por él foi disciplina urbanística e fragmentación da propiedade, e eu lle engadín, sin que él soubese nada. O sea, que está ahora seguramente sorprendéndose de que está vendo en áreas periurbanas e ahora tamén vou a mesmo rurales. Bueno, vou a mesas urbanas e vou a poner rurales. Engado que queiras que... Aparte a foto vale para todo, así que... Vale. Bueno, pues como mañana 15 minutos. Bien. 15 minutos. Y pues ahí, pues si queréis, pincho para señalar, si queréis señalar. No pincho simplemente para la orientación. Sí? Sí, cuando queráis. Vamos lá. Ben, boas tardes. Grazas en primer lugar á organización. Xa sei que é unha rutina, pero é un comité sincero, porque como nunca se sabe o que vai dicir, pois sempre é un pouco unha aposta sobre o risco, non? Aparte xa veces pola mañá que, bueno, que a miña vehemencia a veces me pode, entón, pois, sobre todo en temas tan apaixonantes como é a ordenación territorial, a ordenación urbanística e singularmente tamén a disciplina urbanística, onde converxen tantas formas de ver a realidade como intereses de parte hai, non? Entón, pois, eso é dificilmente compaxinable ás veces con intereses que non somos particulares, etc. Entón, pois, eso a veces levanta peixos e por eso saen os periódicos tamén e por eso se pasa a veces do ámbito administrativo ao ámbito penal e menos de nada, non? Entón, pois nada, grazas polo comité nese sentido. En segundo lugar, estaba chamado a falar, e estou chamado a falar sobre disciplina urbanística. Como sei que non sodes especialistas en urbanismo, vou facer unha exposición pois máis ou menos xeral do que establece a lei en materia de disciplina. Centrareime, eso sí, no conflito existente entre a ordenación urbanística e a infracción desa propia legalidade no ámbito periurbano e no ámbito rural, é dicir, onde remata o mallo urbano, onde rematan as vilas e onde empeza o rural, non? Entón, por iso necesidade de acotar isto. E despois tamén, en relación á protección da legalidade, pola vía da disciplina, centrareime simplemente no ámbito da reposición da legalidade, deixando a marxe todo o ámbito sancionador. Tamén deixarei de lado todo o ámbito relativo ás disposicións transitorias, porque sería un obxecto dun seminario solamente iso, non? Dada a súa complexidade. Entón, a partir de aí quería debullar todo o concepto de disciplina. Entón, pois nada, comezamos con un breve apuntamento simplemente das fontes normativas. Todo isto é relatorio por escrito para que despois podades, se queredes, criticalo con máis profundidade. Simplemente vou apuntando aquí as liñas maestras, sabendo a dificultade de que son as 4 da tarde e iso é o peor dese cambio que con relación a mañá supuxo isto, non? Pero, bueno, asumindo o inevitable, pois iso, hoxe en día as fontes normativas do que nos traballamos como disciplina
encontrase na Lei de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural, a LOUGA, da que xa falamos pola mañán, no seu regulamento de disciplina urbanística, regulamento que desenvolve a lei. E como desenvolve a lei, debería ser posterior á lei. Bueno, pois non, é anterior. É do ano 99 e a pesar de que se produciron, pois eso, en algúns casos modificacións sustanciais na norma, o regulamento sigue sendo o mesmo. Ben certo que no ámbito da disciplina se cada non cambiaron demasiadas cousas, pero bueno, seguramente algunha delas sí que mereció unha modificación. En todo caso, son as dúas normas de referencia. Hai unha legislación básica tamén na que non afondarei porque o ámbito da disciplina non é que teña especial interés neste momento. Por lo tanto, este vai ser o éxito da exposición, non? Como eu vin, ainda que o José Manuel non me dixo nada, como eu vin que decía o ámbito periurbano, o ámbito rústico e tal, pois o primeiro que hai que facer para falar de disciplina é saber, claro, que é a disciplina e despois que é a infracción da disciplina, non? Ou que é a infracción da norma. A disciplina encárgase nun sentido amplio da verificación de inspección de que os usos do chan e os usos señan construtivos e non construtivos se acomodan aos títulos xurídicos, se acomodan ao ordenamento xurídico. Eso nunha primeira fase. Fase que tamén se coñece incluso en algúns casos no seu antecedente como de fomento da edificación, regulando os usos, etc., o que xa entroncaría ca fase anterior de xestión do planeamento, do que xa se falou pola mañán. E finalmente, unha vez producida esa verificación dos instrumentos que legitiman a intervención no medio físico, a disciplina no ámbito, tanto na dimensión de protección da legalidade, repoñendo as cousas a como deben de estar, como reaccionando no ámbito sancionador a que incumpliu a legalidade, non? Como dixen, centraréme única e exclusivamente no ámbito de reposición de legalidade, pero para saber que é repoñer a legalidade, hai que saber cal é a legalidade. E, por lo tanto, para determinar a legalidade, a LOUGA establece o marco principal de referencia, xunto ca lei estatal do chan, pero no ámbito que nos interesa sobre todo, no ámbito galego, a Lei de Ordenación Urbanística de Galicia, non? A lei define 4 tipos de solo: solo urbano, que a súa vez se clasifica en, xa escutastes pola mañán, consolidado e non consolidado, o urbanizable, o solo rústico e despois os núcleos rurais. Dentro do solo rústico aínda diferenciamos o rústico ordinario e o rústico de especial protección. E o rústico ordinario todo aquel en xeral que non é hábil para edificar conforme a parámetros fundamentalmente físicos, sin prexuizar unha consideración xurídica tamén a hora da planificación. E despois os de especial protección son aqueles que por algún tipo de valores que van ínsitos a propia categoría, a subcategoría do chan, merecen unha protección especial, pois ben por razón da dedicación á agricultura, por dedicación forestal, por protección de costas, patrimonio histórico, artístico, etc. Entón son as grandes categorías e subcategorías que hai, non? Interésanos tamén, aos efectos deses engadidos que fixo José María inopinadamente, a calificación ou a subcalificación das categorías de agropecuaria e forestal, sendo agropecuaria aquela de especial dedicación a tarefas que teñen que ver con todo o ámbito agrogandeiro, e despois forestal da explotación do monte considerado como tal, non? A partir de aí a norma define unha serie de facultades e unha serie de deberes. Facultades é que é o que se pode facer e deberes que é o que se ten que facer. Todo, ainda que non os por aí ahora, pero todo relacionados coa propia natureza do chan, non? Pois que se pode facer, pois destinar o uso propio da súa natureza. Dice, en primeiro lugar, a lei, pois enumera unha serie de cousas. Podes mover terras, podes plantar cousas, podes montar, podes recoller, podes plantar algún caseto que teña que ver con os que plantaches, etc. É dicir, cousas instrumentais a propia natureza do chan. E unha serie de deberes impostos polo propio ordenamento, porque, como dixo Sabela pola mañán, a propiedade, que se entende como un dereito non fundamental, pero si un dereito recollido na Constitución, ten unha doble dimensión constitucional como consecuencia da súa función social, tanto dos dereitos que confire ser propietario como dos deberes derivados desa condición, non? Dentro desas circunstancias que establece tamén a norma e limitacións dentro do chan rústico, establecese unha serie de usos permitidos, unha serie de usos autorizables e unha serie de usos non permitidos. E todo isto dentro das dúas grandes categorías de usos construtivos e usos non construtivos. Interesanos tamén isto no ámbito rústico pola diferenciación que hai de usos entre o que é construir no ámbito rural, xa en rústico, como de dedicalo a fins que non son construtivos pero que tampouco están permitidos. Poñamos por caso dedicar a terreo forestal o que é especial protección agropecuaria, non? Repasando brevemente cosas antes da disciplina, tamén me refiro aos títulos legitimadores dunha acción.
de modificación física do territorio, como é o caso da licenza, non? Hai usos para os que non é necesaria licenza, que xa se enumera a lei, pero hai outros para os que, podendo facerse, é necesario un título que legitime facer, non? Se eu quero levantar unha casa, unha vivenda no solo urbano consolidado, como contempla mañá Sabela, poderei facelo, seguramente, se cumpre determinadas condicións, e me será autorizable mediante unha licencia directa, pero necesito ter ese título. Se non o fago, estou actuando ilegalmente igual, mesmo se o que estou construindo se acomoda á lei vixente. Pero eu paso desa norma, non? Entre outras cousas, podo pasar desa norma porque así non pago as tasas derivadas da obtención de licencia, etc. As licenzas veñen definidas na lei, se fai unha listaxe non exhaustiva de que actos precisan licenza a nivel urbanístico, e despois deixo aí dúas pinceladas apuntadas, a primeira sobre a UAFE e a segunda sobre as licencias ilegais. Sobre a UAFE, e isto entroncará co debate que temos despois, sobre a miña tese, que non existen os paisanos, non existe a UAFE no proceso constructivo seguramente, e o Tribunal Supremo ten dito tamén que a alegación da UAFE, o descoñecemento de que facía falta licencia para edificar, é algo que non cola con carácter xeral, non? Se matiza na xurisprudencia, pero con carácter xeral non se pode alegar esa ignorancia de necesidade do título habilitante para edificar. Incluso existen tamén vos sonan seguramente as licencias ilegais, licencias que son actos administrativos, e como actos administrativos poden ser contrarios a dereito, por eso está a xurisdicción contenciosa, para decir a veces que a administración ten desmás e es desmás que corrixilos. Ben, esas licencias, cando son ilegais, dan lugar tamén a unha reacción desde o ámbito disciplinario, non? Reacción que ten que ser, evidentemente, acomodarse ao ordenamento xurídico. Teña tamén un apartado dedicado a medios personais e institucionais dedicados á protección da legalidade, particularmente unha referencia á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, pero con Hipólito na mesa non vou dicir nada. Aparte, tendo en conta o limitado do tempo, pois vou pasar a pala, que é o que me gusta. E paso xa entón a explicar o cerne do sistema de disciplina urbanística, é dicir, a reacción que o ordenamento xurídico e que a administración prevé ante a vulneración dese mesmo ordenamento xurídico urbanístico no ámbito singularmente constructivo, pero non só, tamén me referei así periféricamente a outras infraccións do ordenamento xurídico. En que consiste a reacción do poder público fronte a infracción urbanística? En primeiro lugar, a súa legitimación está fora de toda dúbida, tendo en conta que o dereito de propiedade non é un dereito absoluto, que está delimitado, que non limitado, que pode estar limitado, pero está delimitado por unha función social. A delimitación significa que o planificador e o legislador poden ordenar o territorio e poden con eso afectar moldear o dereito de propiedade sin que eso xenere dereito de indemnización. Simplemente se están ordenando, se están racionalizando as facultades derivadas de ser propietario. Entón, como consecuencia diso, eso é a legitimación e ese é o interés público e todo o que deriva diso, tanto o interese público nunha ordenación adecuada, nun medio ambiente adecuado, en disfrutar dunha calidade de vida urbana, etc., que son o que legitiman unha reacción tan contundente como pode ser en determinado caso unha demolición, que se impón fronte ao interés particular do promotor da obra ou do propietario en manter en pé esa edificación, incluso, aínda que iso supoña, en algúns casos, reaccións antieconómicas, porque sobre esas reaccións antieconómicas están por riba desos intereses xerais derivados da ordenación racional da propiedade. Tendo en conta todo isto anterior, ante infracción urbanística nos encontramos ante 5 situacións posibles. As dúas primeiras, as máis habituais, son as que se definen como réxime xeral de obras sen licencia en curso de execución. En segundo lugar, unha segunda grande categoría, réxime de obras rematadas tamén sen licenza, ou ben contravindo o título habilitante. Un terceiro grupo de un tipo subsidiario para outros actos producidos sen licenza, despois outros producidos en zonas verdes e finalmente outros relativos ás licencias ilegais. Comezando polos primeiros, a detección de obras producidas sen licenza en curso de execución ou ben cuxa licenza e a realidade das obras non se corresponde. É dicir, tu tens licenza para levantar unha altura, estás levantando 3 alturas. Ben, que pasa nestes casos? A reacción que prevé o ordenamento xurídico é tripla. En primeiro lugar, a suspensión inmediata das obras. En segundo lugar, a adopción de medidas preventivas. E en terceiro lugar, a incoación dun expediente de reposición da legalidade. A suspensión inmediata das obras prevé incluso
conxuntamente ca adopción de medidas preventivas unha serie de facultades ás administracións con competencias para facer efectivo isto xa no momento do proceso constructivo, sen ter que esperar a que se acabe o procedimento, nin administrativo, nin judicial, nin nada. Un procedimento para paralo no momento, que é o que deberá ser máis eficaz e o que deberá disuadir de continuar con este tipo de actividades. Por qué? Porque é unha chamada de atención ante unha actuación física que contradice a legalidade. A instrucción do expediente de reposición de legalidade é un expediente administrativo que se caracteriza necesariamente por ter como todos os expedientes, unha audiencia do interesado para que poda facer alegacións, etc. Ese expediente remata con unha resolución na que pode haber unha triple consecuencia xurídica. En primeiro lugar, a determinación de que a obra en curso non é legalizable. Se non é legalizable, o procedente é a demolición. En segundo lugar, pode ser legalizable. Legalizable significa que non existe título xurídico habilitante, senón unha licenza, pero que se houvese licenza, o que se está facendo está dentro da legalidade. Entón, neste caso, hai un requerimento de legalización para que nun prazo máximo de 3 meses o interesado inste a correspondente licenza, no seu caso se lle pode seguir cas obras. Entre tanto, paralización ou suspensión. E, finalmente, a situación de desaxuste coa licenza. Hai unha licenza, pero a licenza resulta que era para recebar un pendello, pero non darlle 2 alturas máis. Entón, ou acomodas as obras a iso, ou ben, a consecuencia diso será tamén a demolición, non? Cal é a consecuencia do incumplimento dese requerimento ao cidadano, pois a execución subsidiaria. É dicir, que a administración asume o papel do particular fronte a esa desatención do requerimento e el mesmo, pois ben, no seu caso, leva a cabo a demolición por conta do interesado. Sobre a demolición nos últimos 6 anos sufriu unha modificación en relación á súa configuración legal e a xurisprudencia, sobre todo, interpretando hasta onde debe abarcar a demolición, partindo duns presupostos ou dunha anterior legislación máis timorata e sempre, en aras a protexer o interese económico que había no que xa había construído, porque valía diñeiro non demoler, o Tribunal Supremo foi escorándose máis cara a unha prevalencia do interés público en todo aquilo que justifica axustarse a legalidade. É dicir, vale, moi ben, o seu edificio é moi caro, pero é que a Ribeira do Río tamén é cara, porque tamén representa outra serie de valores que é necesario ponderar e que, polo tanto, é necesario demoler, aunque usted estea gastando 20 millóns de euros no seu edificio do Corte Inglés de Santa Teresa, bueno, en calquera ámbito, non? Entonces, claro, temos aí esa necesidade de que a demolición se impoña sobre unha reacción que supoña a percepción da mensaxe de que compensa infringir a lei. E entón aí o temos desde 2007, esta parte sí que é meritorio neste sentido a viraxe que deu, non? Porque antes había a tese esta de principio de proporcionalidade, estricta demolición do estritamente necesario, entón a partir de aí se iba xogando a baixa con que era o obxecto de demolición, non? E, por lo tanto, moitas veces acababa consolidándose a obra que era ilegal. Outras notas da demolición son que non é unha sanción. A demolición non é unha sanción. Non se sanciona a alguén na reposición de legalidade ordenando demoler. A sanción é unha multa pecuniaria adicional, se acaso noutro expediente diferente. Pero a demolición é simplemente a consecuencia de repoñer a legalidade, é dicir, adecuar o espazo físico ao espazo xurídico, a como se planifica que debe ser o espazo físico. E, polo tanto, non se aplican tampouco os principios propios do dereito sancionador. En segundo lugar, a demolición como única reacción posible. Outras notas que poden ser así de interese, pois poderían ser que tiña por aquí. Medida de carácter real é importante porque se transmite a todos aqueles que non señan propietarios no momento de construcción da obra ilegal, etc. Non conferir dereitos indemnizatorios agás nos casos das licencias declaradas posteriormente ilegais cos términos que establece a lei. Problemas xurisprudenciais que se entende por obras en curso. Claro que en curso chega a inspección a APLU e dice, esta obra está sin acabar, está sin recelar. Entón, resulta que chega o momento do expediente, non me quero meter no de Hipólito, pero claro, hai moita casuística xudicial aquí, no que claro, resulta que temos a acta do enganche de Fenosa do ano 83, entón isto do ano 83 leva con luz, polo tanto, isto leva acabado desde o ano 83. Non.
Non, entonces o período de determinación das obras ben delimitado legal e reglamentariamente, pero tamén a propia xurisprudencia acabou de puntillar dicindo que está en primer lugar cando a inspección verifica cando é o momento de determinación das obras, claro, depende no suxeito infractor a carga tamén de demostrar cando, no caso de que entenda que un momento anterior a cando verifica a administración que están as obras acabadas, que seña ese momento de determinación da obra. E por qué? Porque está colocado o suxeito infractor nunha estación deliberada de clandestinidade e, polo tanto, fronte a esa regla de presunción de que se está producindo a infracción e que se acaba de cometer o que se está cometendo todavía no momento en que verifican os servicios de inspección, de que se produce nun momento anterior. Que hai que derribar? Pois, como dixen antes, isto é a alarma das 4:30 de que xa tiña que estar acabando, non? Bueno. Tiña sin sonido, pero... Perdón. Que hai que tirar? Hai que tirar o conxunto constructivo. O conxunto constructivo é unha enxeniosa construcción xurisprudencial segundo a cal, poñemos por caso que houvese unha adega tradicional na Ribeira Sacra, entón eu teño licenza para arreglar a bodega. Arreglar a bodega, entón estou arreglando a bodega e aproveito e lle dou 30 metros cuadrados máis, dou unha altura máis, abrolle vistas ao cañón, etc. E entón, claro, chega a Plu, me manda tirar todo. Entón, claro, digo, no, hombre, non me tires todo, que tiña aquí unha adega tradicional, isto é patrimonio cultural. Non, por qué? Porque a realidade constructiva que xorde nova como consecuencia desa modificación e esa ampliación desfigura de tal maneira o xeito originario que fai que a única medida de reposición posible seña o conxunto constructivo inteiro. E isto é moi bon tamén para disuadir deste tipo de actividades, de que a partir dunha licencia, unha aparente cobertura legal, un pasa por ali de entrada e ve que hai un cartel que pon licencia. Non, realmente aí hai un fraude de lei evidente e a entidade constructiva é tan grande que fai desaparecer os elementos iniciais que quedan subsumidos nunha nova construcción e a única maneira de repoñer a legalidade é tirando o conxunto. E isto é un avance importante tamén xurisprudencial, tamén dos últimos 6 anos, que foi asumida afortunadamente enseguida pola xurisprudencia e que desde logo os tribunais aplican. Tamén debo sinalar a compatibilidade entre o expediente de reposición da legalidade co expediente sancionador. Non, é que encima de tirarme a casa ainda me multa. Pois claro, porque usted infringe a legalidade, cando infringe a legalidade, a consecuencia natural de infringir é repoñer, pero ademais hai que sancionar a quen está incumplindo a norma, de tal maneira que noutros ámbitos do ordenamento xurídico tamén se fai, pois aquí tamén, non, é que, bueno, vou a 50, vou a 120, onde ve que a 50, vale, xa modera a velocidade, non? Encima me multa, sí que te multamos, claro, porque a infracción da norma sustantiva fai que a reacción teña que ser sancionadora. Cando me queden 5 minutos, aí se son. Segundo sistema, réxime xeral de obras terminadas en licenza. Atopámonos xa, por caso de que chega a inspección ou chega a denuncia, etc. As obras están rematadas, non? Están rematadas, ven sen licencia, ven contradicindo o título, etc. Entón, claro, cal é a reacción que hai no ordenamento xurídico? Pois depende. En primeiro lugar, de que depende? Depende dos prazos. De canto tempo fai que leva acabada esa obra? Pois se fai menos de 6 anos, a reacción é o expediente de reposición da legalidade, é dicir, se engol o expediente e se acaba de algunha das 3 maneiras anteriores, ou das 2 maneiras anteriores, ou ben cunha demolición no caso de que non sexa legalizable, ou ben co requerimento de legalización no caso de que as obras sexan legalizables, e no caso de non atendelo, demolición con, no seu caso, execución subsidiaria. Ben, e que pasa se pasaron xa 6 anos? 6 anos que, por certo, o reglamento establece 4, a lei establece 6. Aí este un dos supostos que habría que modificar o reglamento para adecuar a lei, porque no caso desa contradicción prevalece a lei, por tanto son 6 anos e non 4 como di o Real Diseño Urbanística. Ben, quedaría na cómoda, digo así, claro, a situación de fora de ordenación. Que significa? Como a fora de ordenación significa que, como dice creo que o artigo 109 da Louga, como está fora de ordenación, ainda que non podemos tirala, pero usted non pode facer nin obras de mellora, nin consolidación, nin ampliación, nin nada. Si queda fora de ordenación total, porque se queda fora de ordenación parcial, que é outra subcategoría divertida dentro da fora de ordenación, sí que se poden facer obras de mellora. Por que digo que é unha categoría cómoda? Digo porque é cómoda porque a situación de fora de ordenación fronte á reacción de demolición é unha diferente solución que se produce simplemente por un criterio de seguridade xurídica. É dicir, porque non vamos a estar toda a vida ca espada de Demócrates se me van a tirar a caso non. Vale, moi ben. Pero 6 anos é un plazo suficiente para entender que xa debe quedar fora de ordenación e non se debe de reaccionar na reposición de legalidade, poñemos por caso que en 10 anos.
a min particularmente se me parecendo un prazo bastante curto, e tendo en conta os problemas de dereito transitorio que temos, pois claramente insuficiente, pero en todo caso é a norma en vigor, non? O gran problema jurisprudencial aquí que dá litigiosidade nos tribunais é cando remataron as obras. 2 minutos, non? Ben, cando remataron as obras? Pois claro, hai un problema de proba. O problema de proba que a lei nos dá unha presunción de que é cando se verifica, entonces, no obstante, o cidadán pode decir que un período anterior. Agora temos moitos medios de proba, algúns deles mogollón modernos, como son, pois eso, o Google Earth, a imaxe de 2010, viu que aquí xa estaba, entonces, bueno, a partir de a construción non se establece ninguna limitación nos medios de proba, se pode demostrar que se rematou con anterioridade as asesoras, todo eso para interesar a calificación de fora de ordenación. O régimen xurídico de outros actos executados en licenza é simplemente un tipo subsidiario para aqueles actos que non caiban nos dos primeiros, pero que xa estén rematados. Ben, régimen de reacción frente ás obras amparadas en licencia. Claro, pode suceder que eu edifique con licencia, pero resulta que esa licencia xa é ilegal. Entón, aí a norma prevé unha reacción, pero unha reacción limitada. Aqueles casos nos que a infracción urbanística derivada desa edificación sexa calificable como grave ou moi grave. Para iso hai que ese apartado sancionador que xa non me dá tempo a expoñer. Pero, ollo, a lei galega, a diferencia do que establece a lei estatal, que xa non é de aplicación en Galicia pola regulación autonómica, non establece a necesidade de que a contrariedade seña manifesta no caso das obras en execución, o cal é unha ventaxa a favor da reposición da legalidade, porque senón moitas veces o que se producía era que no curso de execución, ante a evidencia ou ante a timoratez, máis ben, de que non era unha contradición flagrante cunha normativa con carácter grave ou moi grave, pois se producía, se acaso, a vía do expediente, pero non a paralización das obras, que é o efecto disuasorio principal de todos os procedementos de reposición, cando se están todavía executando. Régimen especial de protección en zonas verdes ou zonas sensibles, espacios libres, etc., esencialmente idénticas demais, ca particularidade de que non prescribe a acción de reposición da legalidade aos 6 anos. Por tanto, neste período sí que temos maior marxen. Xa acabo, de verdade. Determinacións, competencias especiais para a protección da legalidade no solo rústico. Aquí o esencial é como se distribuen as competencias entre o Concello e a Administración Autonómica e o deber de colaboración en síntese que ten que existir entre eles. Ben, a reposición da legalidade da infracción de usos do chan rústico, por petición aquí da organización, en diferentes no ámbito urbanístico. Pódese producir infracción, claro que se pode producir infracción no chan rústico de un uso diferente àquel que está previsto para o tipo de clase. E entón, desde o punto de vista sustantivo, é unha infracción da lei urbanística, pero desde o punto de vista tamén do uso tamén se topa interferida pola lei de montes. Por que? Porque o solo rústico define que podo facer o solo rústico de especial protección agropecuaria, pero a lei de montes tamén me dice que podo facer ali, non? Entón, hai unha interacción entre normas que explico máis detalladamente, pero en todo caso, creemos que a historia de que tamén a propia lei de montes establece unha serie de usos prohibidos, entre eles o de facer plantacións forestais en chan de especial protección agropecuaria. E a reacción non solamente a reposición da legalidade, é dicir, plantar incorrectamente plantado, sino tamén a de un régimen sancionador. E ata aquí, despois, os 15 minutos. Moitas gracias. Moitas gracias, Luis, pola intervención. Quédame con ese cambio jurisprudencial. Sí, non me sabe tan rápido como ti. Que se dou desde hai 6 anos, que parece ser que indica, bueno, pois que se ten cada vez máis a repoñer a legalidade urbanística antes que ter en consideración os custes que esa reposición conllevaría. Me quedo con esa